es bastante conocida entre nosotras. Puede que haya una o dos personas en la sala que no la tenga así muy visualizada, ¿no? Pero nosotras sí. La conocemos desde el año pasado en el Congreso. A lo mejor hay alguien que la conoce desde un poquito más allá. Pero bueno, yo me voy a limitar a decir desde cuándo la conozco yo. Y la conozco desde el 21 de septiembre del año pasado en el primer Congreso de Cotobada. Y ahí nació FEMUPO y ahí nació una presidenta, que es presidenta de otras cosas, para no perder la costumbre. Y decidimos, aquí está. Y aquí está, te ha tocado. Raquel Touriño, presidenta de FEMUPO. Es la persona más indicada para hablar de nosotras mismas, ¿eh? O sea, nosotras hablamos mucho, pero ella lleva un control. Dale. Tengo visitas. Eso es. Bueno, benvidas e benvidos a todos. Está cheo. Gracias a todos por vir. Agradecer ao equipo de FEMUPO por facer este congreso con todo o que supón a día de hoxe realizar un acto. Agradecer persoalmente a Quim todo o que supuxo organizar este primeiro congreso e outras cousas das que falarei agora a continuación. Me vou a poner roja, menos mal que non está parada. É moi importante o que Quim fixo nestes últimos meses. Tirou do carro xunto con outras compañeiras. Bueno, non son tempos fáciles, pero como era carraxe e valentía. Espadiante. Agradecer tamén ao Concello da Estrada a súa sempre disposición con esta federación, con todos os actos que aquí se levan a cabo. Bueno, inda que non hai representación da Xunta de Galicia, tamén agradecer, quero nombrar especialmente a Susana López Abella, que sempre ha estado aí tamén desde o minuto 1. Bueno, pois seguiremos tendo contacto e traballando tamén coa Xunta de Galicia, como non pode ser de outro modo. Tiño aquí un texto, pero eu quero facer: a política está como ferramenta, non como unha arma para este tipo de situacións, para este tipo de problemas sociais. É importante ter ferramentas como eles e ensinarlles e explicarlle o que precisa a sociedade, porque a veces as situacións se dispersan. Entón é importante ter a persoas como José e como a Concelleira de Igualdade que traballan para que nós lles podamos axudar a facer un camiño común. A política final elíxese, pero o que nacemos é o que somos. As ideas políticas son unha elección que ao largo da vida incluso pode mudar, pero ser muller é ser muller, polo tanto hai que pelexar, é o que toca. Vale. Facendo este pequeno fincapé, pois si, un ano dun congreso no meu concello, de onde saiu este proxecto chamado FEMUPO. FEMUPO naceu coa intención de crear unha rede de apoio e sinerxias a todas as asociacións de mulleres da provincia de Pontevedra. Saíu dunha inquedanza persoal que ao final multiplicouse con todas as presidentas e compoñentes de asociacións cos que falábamos. Xurdiu FEMUPO, non? É sinxelo decilo así, non? Pois sí, pero complicado ben cando hai que ilusionar, motivar e empurrar a esas asociacións que individualmente non o teñen fácil no camiño. Aí é onde entra a Federación para apoio fácil, aínda que non o sexa. Para elo FEMUPO tivo que sortear moitos obstáculos, entre eles unha pandemia e todo o que supuxo, un confinamento, unha maneira nova de entender a sociedade, de priorizar as nosas preocupacións, non? Eu creo que a pandemia, se algo nos tivo que ensinar, é que modificar as prioridades nos nosos hábitos de vida, porque, bueno, creo que hai que pôr a vida e a sociedade e o entorno e a familia por diante de moitas cousas que o mellor ata o de agora era o que nos ocultaba ver a realidade e o importante do que nos rodea, non? Empezamos con forza no noso primeiro acto o 25 de novembro en Vigo. Seguimos con proxectos sinxelos, sen financiación, pero con moita ilusión.
diferentes reunións para cohesionar personalidades, traballar xuntas, intentar coñecernos tamén un pouco, non? Foi un exercicio complexo, éramos moitas, non tiñamos moita relación entre nós, cada unha dunha zona diferente, e, bueno, cohesionar todo eso, pois, faise duro, é un traballo largo, e seguiremos coñecéndonos a medida que sigamos avanzando no camiño. Partíamos de cero completamente, de cero, pero cero, cero, en todo. E no medio dunha pandemia que afectaba o Auto Estrela do 2020, que eran os premios do 8 de marzo de Neida Piñón, esta federación decidiu que antes, foi unha semana antes de facelos, non se iban a facer máis actos por responsabilidade, primeiro entre nós e despois de cara ás persoas que nos podían acompañar nos actos, non? Aí quedou todo un pouco en stand-by, pero, bueno, a partir de aí temos que mudar a maneira de traballar, de pensar. A sociedade estaba mudando e nos tiñamos que mudar con ela, por suposto. Non se de desfallecer, colle as riendas a miña compañeira Marián, logo de eu pedir un tempo por motivos persoais. Ela é quen de mudar hábitos, de quen conseguir que a Federación adapte os tempos que nos asolan. Neste tempo de incertidume somos quen de conseguir aumentar as asociacións federadas, de xerar contactos para un futuro e de acadar un convenio coa Xunta de Galicia con Susana López Abella nese momento como secretaria xeral de Igualdade. Será o convenio o que nos ocupará o que resta de ano COVID, non? Vamos a chamarlle. Un convenio onde non só se beneficia a FEMUPO, por ende as asociacións federadas, senón que directamente axudará a estas asociacións a desenrolar proxectos que de outro modo serían inviables para as pequenas asociacións, pois porque, bueno, conseguir financiación económica ou conseguir en moitos concellos, aquí o tes fácil, Kim, eu en Cerveo Cotobade o teño fácil, en Alhama, en Ponte Caldela sabedes que non, en Pontevedra non se ten fácil, en Vigo non se ten fácil, en Porriño non se ten fácil, en Pollo non se ten fácil, podería seguir, seguramente me queda algunha por detrás, non? Entón, bueno, pois que complicado, para iso nace a Federación, para facer forza, entre todas conseguir volver a ilusionar e que esas asociacións podan facer esos proxectos que levan a cabo, que seguro que son moi positivos para o entorno que a rodea, para as mulleres dos que se podrían beneficiar. As xornadas xurídicas que fixemos en finales de xullo marcaron un antes e despois na posición de FEMUPO. Mención especial o equipo de proxectos liderado por Kim. Bueno, sí que é certo que foron unhas xornadas interesantes, además, onde persoal dos centros de información a muller, non? Persoas que teñen unha gran capacidade, que levan moito tempo traballado en isto, fixéronse eco, traballaron con nós e asistiron a elas, así que de aí quero que quede claro a importancia desas primeiras xornadas e espero que seguiremos, non? E déjame un segundo, sí, porque en estas primeras jornadas hai dos personas que con su trabajo tenemos que destacar. La primera es Manuel Varela Rivadulla, que es letrado, que es vecino de Astrada, que es una persona muy implicada y que me llama un día y me dice: tengo una idea, llegaste a buen puerto, vamos allá. Eso que parecía que en un principio iba a ser un encuentro, realmente fue una explosión, donde jueces, fiscales, letrados participaron en una formación espectacular, todo vía online, y donde tuvimos, vamos, nosotros en un principio pensamos, bueno, si somos 10 o 15 al otro lado del ordenador, fenomenal. Tuvimos que cortar la inscripción, porque en aquel primer momento habíamos pensado hacerla por Zoom y tenía un número limitado, y ya íbamos por el 70 y lo cortamos en el 68, es que esto no puede ser. Luego ampliamos Zoom porque aprendemos. Lo bueno que tiene eso de improvisar y de hacer y venga, que sea lo que Dios quiera, es que vamos aprendiendo y vamos marcando, ¿no? Bueno, fueron 10 días o 12 días espectaculares. Entonces, te toca a ti recibir
las gracias enormes, la gratitud que le tenemos que mostrar a Manuel por la parte que te toca, de la cercanía. Transmíteselas, por favor, pero no quería que quedara en el olvido. Y luego hay otra persona que es fundamental en todo esto, fundamental, que no la conocía de nada. La vas a poner roja, ¿eh? La vas a poner roja. Ah, ya se me pasará. No la conocía de nada, la conocí en Cerredo también. No sabía de sus capacidades y, chicos, os tengo que decir que día tras día me sorprende la capacidad, el compromiso, el buen hacer. Bueno, es la leche, de verdad. Y es, necesito esto, ¿cómo lo podemos hacer? Déjame que lo piense. Ya está. Es un boom. Andrea. De verdad, diseño gráfico, escritos, esto que hemos visto hoy aquí es este vídeo que ha concentrado 365 días de FEMUPO, es obra y gracia no del Espíritu Santo, de ella. Yo solamente aporté, dirigí un poco, quiero esto, quiero lo otro, y ella, ¿qué te parece? O sea, de verdad, eres lo mejor que nos ha podido llegar a FEMUPO. Que dure mucho tiempo. Por favor, ahora ya te dejo seguir. No, bueno, o sea, Andrea es un puntal importante y además le dedica tiempo que muchas no podemos o no tenemos, y el tiempo hoy en día es algo importantísimo para que esto vaya adelante. Bueno, retomamos, estamos falando das xornadas xurídicas, como xunto coas xornadas xurídicas, algunhas das actividades que se levaron a cabo ata rematar o ano son de unha calidade, e as que se levarán tamén a cabo, ata rematar o ano, son de unha calidade e profesionalidade que dan boa conta do que temos entre mans. Que o mellor internamente pode parecer que non... que é sinxelo, pero non, realmente hai unha calidade e unha profesionalidade que pon a FEMUPO nunha posición moi importante para acadar os obxectivos que son ampliar a rede de asociacións e ser un paraugas para todas aquelas asociacións que precisen e que queran volver a ilusionarse nun ámbito moi complicado como é o da muller, o da igualdade, por varios motivos, pola politización, as diferentes ramas e vertientes que ten a hora de tratar este tema, e, entendemos que a veces se traballa, xa simplemente polo feito de ser unha asociación, non? Sin ánimo de lucro, que intenta facer cousas e moitas veces ten trabas dentro do seu entorno. Entón, dito isto, quero facer tamén unha reseña dentro das situacións importantes que se van a levar a cabo, a algo que a nosa compañeira Marián leva traballando e do que se ocupará en adiante, agora que eu podo voltar a retomar as funcións de presidenta. Ela será encargada de traballar para que FEMUPO lidere a creación de unha confederación galega de asociacións de mulleres. Vamos a máis, Marián empezou ese proxecto, encabezouno, está traballando en el, evidentemente hai moito camiño que facer, pero ela é un traballo de fondo complexo que ela desenrolará con toda a capacidade de profesionalidade que a caracteriza. Unha liña importante tamén para a federación chegar a esa confederación, poder medrar de cara a un futuro non moi lonxano, pero ser a luz para outras federacións, para outras asociacións e para outras provincias, facendo así este proxecto que naceu humildemente fai un ano como unha necesidade, que sexa un proxecto faro para outras mulleres e asociacións coas mesmas inquedanzas. Iba a ler a continuación algunhas das propostas que se van a levar a cabo dentro do convenio. Mira que ben, tenía aquí un foto. E outras que non están dentro do convenio, pero que xa están programadas, como son os premios Mulleres de Lida Piñón, que teñen previsto ser o 25 de novembro, xa que o 8 de marzo non puideron ser, como excepción este ano.
e despois seguir marcando a liña por toda a provincia de seguir sumando asociacións que creemos que hai que retomar outra vez esa liña porque, o COVID está aí, hai que seguir adiante e non nos pode frenar porque o mundo non para e nos temos que seguir con el. Entón, por nombrarvos algunhas das actividades, creación dunha biblioteca itinerante violeta, proxecto Contos coeducativos contra a violencia de xénero, actividades de empoderamento femenino e igualdade de oportunidades, como pode ser Mulleres que poden tres, traballando no meu ou falando entre nós, Seminario Internacional de Violencia de Xénero e COVID-19 semipresencial, o primeiro congreso de FEMUPO que nos trae hoxe aquí a Estrada, actividades de formación e sensibilización sobre igualdade e violencia de xénero, ciclo charlas online no ámbito da familia, ciclo de charlas sobre violencia de xénero a través das novas tecnoloxías, segundo encontro provincial entre asociacións de mulleres de Pontevedra, apoio diseño gráfico Biogen, campaña de visibilización do 25 de novembro e despois unha serie de actuacións necesarias para poder desenvolver este tipo de proxectos. FEMUPO non esmoreceu nesta situación, en todo o contrario, fixose máis grande, xa o dixen antes, liderado por Marián, que fixe un traballo encomiable. Entre elos está a presencia de FEMUPO nas redes sociais, a presencia en YouTube tamén, unha páxina importante onde facer micropíldoras para expresar un pouco o noso sentir e parecer sobre algúns temas de actualidade, unha revista digital que está traballando e que sairá no último trimestre sobre decembro para dar conta de todas as actividades e de todo o sucedido ao largo do 2020. Creo que xa non me queda nada máis. Como non, estamos e seguiremos estando 24 horas ao día co teléfono para calquer muller que nos precise, como ben sucedeu durante o confinamento. Eu podo dicir que FEMUPO debeu de atender a unhas 40 chamadas de mulleres que non sabían que facer, a onde acudir, e aí estábamos nós, sabendo, moi importante, que é algo que temos o coñecemento de saber a onde temos que dirixilas, a onde temos que acompañalas e o que teñen que facer para poder solventar os problemas que agudizaron o confinamento. Isto é FEMUPO, mulleres que se unen para hacer grandes cosas, para mellorar a sociedade, o noso entorno. FEMUPO é promover a ilusión asociativa. FEMUPO contigo. Graciñas.